Esta semana foi o 90 aniversario da Sala Capitol. Eu, lembrando, a primeira película que vin ali foi Batman, de Tim Burton, con Kim Basinger, Jack Nicholson, e fun a vela con 8 ou 9 anos con meu primo Pablo e con meu tío. Hoxe é unha das mellores salas de concertos de España. E nos anos 2000, pois creo que todos os santiagueses acabábamos ali o venres pola noite. Outra cuestión moi importante que tratamos esta semana foi o tema da seguridade. Poñemos medidas sobre a mesa, medidas concretas, máis policías locais. Dixéronnos que era imposible, e mentiron. Coa mesma taxa de reposición, hoxe está demostrado que se poderían ter contratados moitos máis policías locais, mellorar a iluminación da cidade e, por suposto, poñer dunha vez as cámaras a gravar. Esta é a zona onde eu traballo, non utilizo a mesa de despacho, senón esta mesa amplia de reunións, e aquí me sento e podo, disfrutar destas vistas da parte oeste da cidade de toda a zona de Horta.